Seguimos no Faladoiro, chega agora o tempo da tertulia, logo da entrevista co alcalde de Santiago, Ángel Currás. Continúa connosco Luís Pérez. Que tal, Luís? Moi ben. De novo, benvido. E incorpóranse á mesa a abogada María Sierra. Que tal, María? Hola, que tal? Benvida un xoves máis. E o profesor da Universidade de Santiago, Xaime Barreiro. Hola, Xaime. Benvido tamén. Bueno, xa está de volta o presidente da Xunta, tras a súa viaxe a México. Hoxe facía balance desas xestións no país azteca. Foi despois de presidir o Consello da Xunta, na rolda de prensa posterior e habitual, na que contesta as preguntas dos xornalistas, balance da reunión que tivo co presidente mexicano Peña Nieto e con 3 dos seus ministros, e algo xa se ten avanzado estes días, e xa temos falado deste asunto tamén aquí na mesa da tertulia. Por salientar unha das novidades, hoxe apuntaba Feijóo que hai unha posibilidade real que xa está en negociacións a petroleira Pemex cun estaleiro da Ría de Vigo, non deu o nome, para entrar no seu accionariado. Imos escoitar as súas palabras, logo comentamos na mesa. Se ten logrado a previsión de novas operacións de Pemex e tamén se ten logrado a posibilidad real de que Pemex invista nun astilleiro galego e, polo tanto, que consiga unha toma de participación nun asteleiro de Galicia, un asteleiro da Ría de Vigo. Se ten logrado, en consecuencia, unha posibilidade real de máis carga de traballo e de investimentos da empresa pública mexicana Pemex en asteleiros da comunidade autónoma. E di Feijóo que esa oportunidade sería histórica porque suporía máis contratos aquí en Galicia, non habería que licitalos, non? Sería xa Pemex parte do estaleiro, neste caso da Ría de Vigo. Falaba tamén desa posibilidade de que estaleiros galegos, en colaboración con outros mexicanos, se fagan con este contrato para construir parte da flota menor que precisa a petroleira, por valor de 240 millóns de dólares, un contrato certamente moi xugoso, e apuntaba que se avanzou noutro tipo de acordos, como, por exemplo, a posibilidade de comezar a exportar leite galego ao país mexicano, que ten que importar gran cantidade dela. Eu, logo das críticas que vimos escoitando estes días por parte da oposición, pregunto vos, como vedes vos o balance? Credes que Feijóo peca de optimista? Pode estar satisfeito? Podemos estar razonablemente satisfeitos logo desta viaxe? Pinta ben a cousa? Luís Pérez, que pensas? Bueno, o presidente non firma contratos, nin chega a acordos directamente coas empresas, eso teñen que facer ou ben as empresas públicas, no caso das que dependen do Estado, o de Navantia, ou ben as empresas privadas. Pero si pode defender esas ofertas, non? Claro, a súa misión é abrir camiño, digamos, e nese, eu creo que este viaxe é un pouco continuidade dos feitos anteriormente, e de establecer un marco de relacións global, que é o que temos neste momento. Hai unhas boas relacións entre Galicia e México, nesta aposta por que capital, neste caso, que decía, capital mexicano entre en algún astaleiro galego directamente, ou ben coa encarga de contratos, como foron os floteles, que un deles, ou os dous, parece ser que un deles está a punto de comenzar, resoltos así os problemas de financiamento. Entón, bueno, eu creo que esa é a misión que ten o presidente, favorecer as relacións, que haxa boas relacións comerciais con un país que, polas circunstancias, digamos, de que ali hai galegos influintes, quizás eso tamén teña bastante, sea un factor bastante importante, e, bueno, e porque se estableceron xa de atrás, entonces eu creo que ten que seguir neste camiño. Os resultados concretos non os vamos a ver nin mañá, nin pasado, pero a medio e a longo prazo probablemente se vexan. E se non se viran, é o que digo sempre, se non se viran, ten a obriga de facelo. Se sale e se non se consigue, pois mala sorte, ou ao mellor non é posible por algún motivo, pero o presidente da Xunta pois ten esa obriga, e neste aspecto non creo que sexan criticables estos viaxes neste aspecto. O dos viaxes ao exterior, cando é por esta finalidade, nin este nin a outros países, nin con este nin outros presidentes, creo que sean criticables. Non sei se comparten Xaime e María o que apuntaba Luís. A ver, Xaime, ti tamén terías escoitado críticas por parte da oposición. E escepticismo sobre o que poida anunciar... Outra cosa que os escoitara, porque non me distraían sempre. Pero eu creo que temos que decir dúas cousas previas. Primeiro, para Galicia, a cuestión da internacionalización económica non é unha prioridade, é unha
necesidade inexcusable. Así que é para todos os países, pero para un pez pequeniño como o noso, aínda máis. E nese contexto nos temos a necesidade de ampliar tamén moi profundamente a nosa escasa cultura comercial. E para iso é moi útil o apoio institucional. Así que o presidente, como di Luís, non só está ben que faga estes viaxes, ten que facer estes viaxes, e os demais debemos aplaudir todo o que se faga neste terreno. Por iso, hai dúas cousas coas que hai que ser nunha máis prudentes, creo eu, e noutra máis constructivos. Máis prudentes cando, por exemplo, cando se fan críticas ao exceso da presencia de organismos autonómicos en el exterior, por aquí e por alá. Bueno, Galicia tería moi serios problemas se non ten de maneira permanente representantes das administracións, dos empresarios, das universidades, naqueles lugares que señale como de interés preferente. Non digo que os teñan todo o mundo, ou que mandan, bueno, se ten un en Nueva Zelanda e me queren mandar a min, estupendo, para estar ali unha temporada. Pero nestes lugares, especialmente os da América Latina, ou cando ahora, como en México, o presidente desata un abanico de posibles negocios agropecuarios, tecnolóxicos, bueno, neses lugares é moi importante ter presencias permanentes vinculadas ao mundo empresarial de maneira permanente. E se pode ser tamén, debe ser, as institucións públicas e as universidades. E a outra é decir, que non volva a pasar esta vez como pasou a primeira vez co debate dos barcos hoteles, non? É dicir, non pode montarse un jirigai, pois porque uns precipítanse a buscar unha capitalización partidista e outros reaccionan como galiñas alporizadas cando se produce unha dinámica dese tipo. Non hai inocentes nesa pelea parlamentaria que tuveron outra vez. Non deben repetila esta vez. Galicia non se pode permitir que se estén poñendo en cuestión estas cuestións de interés xeral para o país. Non é moi edificante que os periódicos galegos sean incomparables cos periódicos mexicanos cando se está falando destas cousas. E son incomparables, é dicir, non se poden comparar. Bueno, isto hai que evitalo. E iso probablemente se pode evitar dándolle un verdadeiro carácter nacional, institucional a este tipo de actividades e que estén presentes nelas desde o principio, a representación dos grupos parlamentarios, a representación das organizacións patronais e incluso dos sindicatos. É dicir, que todo o mundo sexa cómplice desta labor que para Galicia, insisto, desde o meu punto de vista, é o labor. É a máis importante, a máis inexcusable de todas. Que ten que facer? A ver, María. Bueno, comparto lo que han dicho los dos en cuanto a que es importantísimo en cualquier momento, y más en el que estamos viviendo por la situación de crisis económica que hay en España y en Galicia, que aumentemos nuestra capacidad en el extranjero y que internacionalicemos nuestra economía. Con respecto a las críticas que se hacen en este sentido desde la oposición al viaje de Feijóo, yo creo que antes o después este viaje tenía que hacerse, toda vez que, como todos sabemos, en México ha habido un cambio de presidente hace unos meses y por lo tanto era importante que se diese continuidad o no a esa relación, a esa apertura de mercado que se había realizado meses atrás. La confirmación por parte del actual presidente en cuanto a que va a mantener todos los compromisos anteriores es verdaderamente trascendente para nuestra economía, y si además nuestro presidente, como el mejor embajador que podemos tener en ese sentido, mostrando un absoluto apoyo institucional, realiza una misión comercial en la que supuestamente consigue aperturar la relación económica entre los dos países más allá de lo que ya se podía dar por hecho, que era el sector naval, a otros igualmente en una situación delicadísima, como es por ejemplo el sector lácteo, que todos sabemos que está pasando ya desde hace tiempo una situación verdaderamente complicada, pues yo creo que lo único que tenemos que hacer es aplaudirlo por el bien de Galicia, sea la perspectiva política desde la que se mire. Yo creo
que hay situaciones, y una es esta, en las que los gallegos debemos demostrar nuestra madurez y que no debemos de criticar por criticar simplemente por la situación o ideología política en la que te encuentres. Yo creo que ahí es donde todos tenemos que arrimar el hombro y que no hay que criticar cuando no hay causa para ello y buscar pues críticas además demagógicas a que si el momento era o no era, o que si es porque huye de las críticas de otros temas, como es el caso de las fotografías del presidente con Marcial Dorado. Además, a mí me parece enturbiar nosotros mismos algo que a nosotros más que a nadie nos favorece, y que ahí debíamos demostrar una unidad absoluta y que podamos también vender esa imagen de unidad frente a ese país con el que estamos intentando aperturar nuestras relaciones y nuestra vinculación mercantil y económica, lejos de ser nosotros mismos quien mostremos muchas veces pues rupturas que, lógico, si nosotros las mostramos, pues ese otro país va a dar una lectura muy negativa de ella. Entonces yo creo que eso no debería de ocurrir, con independencia de que luego no cabe duda que todos estamos deseando que esos supuestos contratos fructifiquen y que empiecen evidentemente ya a verse a la práctica, pero claro, estamos hablando de un nivel de contratos, de un nivel de inversión que, como decía Luis, es que no va a ser ni hoy, ni mañana, ni pasado, o sea, es que necesitan de un tiempo, pero la labor comercial previa, la labor de marketing, si quieres llamarlo, de publicidad previa, que se realiza a través del apoyo institucional de nuestro presidente, primero es necesaria, por lo tanto no es criticable, y segundo, yo creo que aunque incluso llegado el caso eso no llegase a buen puerto, es inevitable pasar por ahí para que luego pudiera llegar. Aun en el caso, repito, de que finalmente no fuese así, que todos esperamos que sí. Pero se non chegaba, Todos brevemente, se non chegaba o Porto indo para arriba, foi solo na singladura, o máis probable que logo intenten tirarlle todos das orellas. Claro. E neste caso podíamos ser un poquinho menos grandilocuentes, un poquinho máis prudentes coa apertura de expectativas, porque as consecuencias sociales para Galicia son graves para moita xente, e México é un país moi complicado. E dito isto, o que necesita o presidente estou disposto a poñelo. Luis, non sei se queres apuntar algo. No, que falando da dificultad, porque o sector naval é un sector, o naval galego está fora dos mercados desde hai moitos anos, porque non hai encargos. Non hai carga de trabajo. Claro, non hai carga de trabajo, e estáse rematando, non sei se agora o último, os dos últimos encargados hai moito tempo, entonces volver a meterte ten que ser moi complicado, cando hai tanta competencia no exterior e hai outros que teñen tomada, digamos, a posición, non? E xa teñen as relacións establecidas. Ahora entrar de novo, por eso creo que meter aí un pouco, aínda que sea con unha pequena parte ou con uns barcos pequenos ou regulares, que non sei, non controlo moito, pero é moi importante, eu creo que volver a que o sector volva a ter presencia en todo o mundo e que poida ofrecer a construción de unha forma normal e natural. Pidemos brevidade porque temos mal de tempo, pero apuntaba María as críticas da oposición no sentido de que Feijóo, primeiro dicía que era unha viaxe improvisada, é difícil, non, que se poida improvisar unha reunión co presidente mexicano, non, parece bastante difícil, pero tamén se apuntaba que era unha fuxida da polémica polas fotografías con Marcial Dorado. Bueno, dese asunto vaise volver a falar no pleno da próxima semana, porque hai 3 preguntas da oposición. Non sei se o considerades procedente ou non, é dicir, habería que pechar xa esa polémica, pasar páxina e seguir xa con outras cuestións que o mellor os cidadáns lles interesan máis, o mellor non, seguro, ou fai ben a oposición en pedir aclaración sobre o que non lle quedou aínda claro, logo da comparecencia. A ver, con brevidade, que pensades? A mí o que me parece mal é que mezclan as cousas. Nos órdenes do día cada cousa trátase no seu orden e no seu momento. E en todo o demais, que na política as páxinas sempre as pasan todos a unha. E entonces, creo que repartir aquí as culpas é un pouco injusto. Todo o mundo se está equivocando nas cuestións últimas que se celebraron no Parlamento de Galicia, desde o meu punto de vista, por non saber ir pois directamente a acabar cos problemas, en vez de encerrillarse neles e recordarlle un a outro a suposición, creo que pudiera ser. Non che gustou a ti o último debate, vexo, non? Nada. Por non decir unha palabra menos amable que decir que non me gustou, pareceume, o país non se merece eses debates. A ver, María e Luis. Bueno, deso creo que xa o comentamos, xa o comentamos, sí. E eu volvo a dicir. Pero que a semana que ven, o mellor temos algo parecido, non? A min tampouco me gustou ese debate. Eu creo que esta cuestión, salvo, queda algo pendiente, que
os supostos contratos que se fixeron durante a época de Fraga con empresas de Marcial Dorado, que queda eso pendiente, supoño, porque leva un tempo recoller eso, é unha cuestión de traballo administrativo, digamos, e eso terá o que entregar ao Parlamento, que ese foi o compromiso, e a partir de aí eu creo que está todo bastante explicado, debatido, que non se vai avanzar en nada, ainda que non se vai avanzar en nada, e se hai alguma cuestión xa tema maior, pois mándese ao fiscal e xa está, e olvidémonos do asunto, porque por ese camiño, cos problemas que ten o país, non avanzamos, non vamos a un sitio. E quería recordar que foi moi imprudente, por non dicirlo outra cousa, o líder da oposición, 24 horas antes de que Feijóo se reúna co presidente de México, que faga unhas declaracións como as que fixo, porque hoxe en día as declaracións circulan aos 10 minutos, están en México, e decir que ao mellor tería que estar na cárcel non favorece... Que se tivo negocios con Dorado en tema penal, polo que mellor tiña que ir ao cárcel, non foi un pouco a expresión que... Facer esas declaracións un día 24 horas antes de reunirse con un presidente de outro país é, xa por utilizar unha palabra suave, imprudente, e iso non é que perxudica a Feijóo, é que perxudica a Galicia e perxudica os propios a posibilidade de que haxa contratos. Eso eu creo que ese tipo de política hoxe non ten sentido. María. Bueno, sí, el debate yo creo que prácticamente no le gustó a nadie que le guste la política, porque es contrario absolutamente a ella, ¿no? Ese nivel al que se ha llegado y al que desgraciadamente nos estamos teniendo que empezar a acostumbrar, pues yo además creo que es que no conduce a nada, no enriquece en ningún sentido, ni al partido que está gobernando, ni tampoco a la oposición, porque si la oposición, por hacer valoraciones como las que acaba de decir Luis, pudiese obtener un rendimiento político, pues podría no compartirse, pero entenderse, pero es que ni ese es el caso, porque yo creo que el jefe de la oposición lo único que en todo caso está consiguiendo es perder más credibilidad, tener más críticas y, además de muchas otras cosas que se le podría llamar, pues podérsele llamar también un irresponsable. Entonces, yo entiendo que debe de ser otra el nivel de política y el contenido que tenemos que ver en esos debates. Las consecuencias pueden ser muy negativas y positiva ninguna. Y en cuanto a si el tema de las fotos terminó o no terminó, yo sinceramente creo que no se puede esperar más del tema, de lo que ya de lo que ha dado de sí, y creo que las consecuencias que hubieran podido tener pues ya las habríamos visto si hubiera sido el caso, y creo que sinceramente ya no es noticia desde ninguna perspectiva. Creo que se ha reconocido abiertamente las vinculaciones comerciales y de todo tipo que ha habido. Falta, como él dice, que se aporte documentación, pero ya con respecto a lo que es a la legislatura primera de Alberto Núñez Feijóo sí que se ha dicho claramente, también con respecto al bipartito se ha dicho, y no podemos olvidar que lo anterior, en momento de Fraga, ojo, porque era de un ciudadano que podría dedicarse a muchas cosas, pero que no estaba condenado, no existía ninguna sentencia que le reconociese formalmente como lo que finalmente se sabe que es o que fue, y por lo tanto no se puede equiparar a aquellos contratos que se hubieran realizado de ese momento en adelante, que son los que hasta ahora han quedado claramente acreditados. Por lo tanto, vuelvo a lo que dije en la otra intervención, es que no podemos hacer esa demagogia porque lo único que estamos haciendo es perdernos en un jardín sin flores. Xaime, pretemos que a publicidade, se queda algunha cuestión? Eu digo que se equivocou todo o mundo. E non quero entrar nese debate, ademais, nin saber ahora se alguén lo conocía, non lo conocía, se era conocido, se era desconocido. Non estivo ben enfocado. Non estivo ben enfocado, non estivo ben contestado, non estivo ben formulado, non estivo ben por ninguna maneira. Bueno, pois hoxe falaba Feijóo da súa viaxe a México, falaba tamén da situación de Pescanova, que é un tema que imos abordar xa na segunda parte do programa. Facemos un pequeno descanso, uns minutos de publicidade, volvemos de contado e falamos xa de Pescanova e de outras cuestións que tamén son noticia hoxe.